Venga, agora falamos de internet e das velocidades de internet, pero facémolo tan rápido que nos quedan 5 minutos. Pois pues sí, a verdade é que a actualidade manda, xa os sabes, Carlos. Sí. Entonces, bueno, pois pues, temos que falar con Marcus Fernández. Xa directamente non vou nin presentar o tema. Imos falar de velocidades e de accesos a internet. Marcus, moi bons días. Bons días. Webmaster de Código Cero, a revista galega de referencia nisto das tecnologías. Eras TIC. TIC, sempre digo TIC, sí. É unha palabra que me gusta. Marcus, que lonxe quedaron eses tempos do modem telefónico que facía ruidiños, non? Por sorte, foron pasando atrás, gracias. Menos mal. Gracias pois ás novas tecnoloxías que foron chegando. Por unha banda temos os ADSLs, que os están impostos en boa parte dos fogares españoles e galegos, e tamén temos outras alternativas a estas comunicacións, como poden ser as redes baseadas en fibra óptica ou cable, e tamén as redes de telefonía 3G. E todas estas ofrecen velocidades moi superiores aos que daba o vello modem analóxico. Así, agora, cando un quere conectarse a internet na casa, que era unha boa velocidade, ten que mirar, por unha banda, se ten cobertura de telefonía, e se ten cobertura de telefonía, se esa liña está adaptada para ADSL. E dentro dos ADSLs, se temos sorte, pode irnos ao máximo de velocidade, e se non temos esa sorte, vai ir a menos, porque esta velocidade vai depender da distancia que estemos coa centraliña de telefonía. Marcus, vemos que nos trouxeche algo hoxe, pero vouche pedir que cando me amoses que tapes a marca. Ah, sí, perfecto. Bueno, eso é un modem 3G. Sí, isto, a xente, bueno, en plan, coña, chamanlle xabroneira, pola forma que sí, ten. Sí, agora hai nos máis pequeniños, pero este é o modelo máis popular no mercado, e que, nun principio, conectando a un ordenador, tanto de sobremesa como portátil, permite utilizar a rede de telefonía móvil para acceder a internet. Iso, que vantaxe ten? Pois que no rural moitas veces non chegan a redes de telefonía fixa, é unha alternativa moi boa. Simplemente alguén que teña un móvil que lle detecte o 3G, ou seja, que cando mire no móvil aparece o logotipo de 3G acendido, quere dicir que ten cobertura desa tecnoloxía e que pode optar por estas solucións para acceder a internet dende a casa a uns prezos máis ou menos asustados. Porque hai tanto tarifas planas, de entre 30 a 40 euros, e incluso tarifas diarias, de xeito que a persoa só paga cando se conecta. En ese día, pois, lle poño algunhas tarifas, son, pois, por un euro, ten 100 megas de descarga, por poñer un... Claro, pero iso ten limitacións. Ten limitacións. Quero decir, non é un ADSL ou un cable non, normal... Pero o que pasa é que para un usuario normal que só quere ler o correo ou ver unha página web ou pedir unha cita no médico, o sea, para un uso esporádico, serve perfectamente. O que non serve para descargar películas por internet, para escoitar radio, esas cosas, porque esas consumen un moito ancho de banda, entón, así, despois, habería que ou pagar máis ou veríamos como reducen a velocidade do servizo. Pero é unha opción para xente que non pode chegar nin o cable, nin o ADSL, e logo as solucións que hai, tipo satélite ou WiMAX, en moitos casos son un pouquiño caras. Se ben, a mensualidade tende a ser igual que as outras tecnoloxías, o que son as altas, moitas veces disparanse un pouco. Sí, a instalación, sobre todo. A tecnoloxía de satélite é moi cara de instalar. Despois, unha vez que se monta todo, custa igual que as outras solucións, pero claro, a instalación é un atranco importante. Pero normalmente hai moitos concellos que xa están, bueno, moitos non, hai varios concellos que sí que están montando xa redes WiMAX ou redes Wi-Fi. Sí, o que pasa é que isto vai con moita calma, porque a instalación é complexa, igual que pasa coa televisión, que hai zonas de sombra que hai que andar montando repetidores para garantir a cobertura, coa redes Wi-Fi e WiMAX tamén pasa o mesmo, e as zonas de sombra son un importante problema. Iso hai que ir solucionando pouquinho a pouco. En algúns casos funcionan mellor que noutros, e agora moitos dos proxectos que había WiMAX iniciados están medio en suspenso para ver como van a evolucionar de cara aos vindeiros anos, porque estas son cosas que non se fan dun día para outro. E logo están os prezos, porque hai que miralo tamén todo moi ben. E supoño que o primeiro que miraremos todos serán os prezos, Marcus. En comparación con Europa ou con Estados Unidos, claro, ou co resto de países desenvolvidos do noso contorno, estamos moi por debaixo, moi mal. O prezo é o máis injusto de todo, porque canto peor conexión temos, máis temos que pagar por ela. Unha persoa que estea no rural, que contrate unha ADSL de 1 ou 2 megas, porque non lle dan máis velocidade, paga máis que unha persoa da cidade a quen lle dan 20 megas, e iso, claro, é unha comparación. 20 megas así, entre aspas. Sí, bueno, pero o detalle de que a disparidade que hai de prezos e de velocidades é demasiado grande. E así, normalmente, temos que os que van a velocidade pagan menos que os que van a menos. Xa, xa. Eu quería saber unha cousinha só. Cales son os países máis avanzados en canto a velocidade de internet e cando nos vai tocar a nós? En realidad, a nós xa nos está tocando principalmente nas cidades. Nas cidades xa temos pues, operador de cable galego xa ofrece velocidades de ata 100 megas para uso doméstico. Non en toda a cobertura ainda, está mellorando. En cambio, os países nórdicos
en Europa sí teñen as mellores conexións do mundo xunto pois, con, por exemplo, Corea do Sur. E aí o que pasa é que por velocidades polas que nos pagamos aquí uns 30, entre 30 e 40 euros, eles pagan uns 14 euros. Polo que, aparte de ter mellores velocidades, teñen uns prezos irrisorios, o que sumado ao seu poder adquisitivo, aínda é máis barato. Xa. Graciñas, Marcos. Marcos, grazas. Que... Se perdoa por ter tan pouco tempo hoxe.